Na nosa terra Galicia temos moita variedade. Cada persoa é un mundo, non importa a nosa idade. As persoas decidiron que entraba no ordinario. Se ti eras diferente, metíante nun armario. Na escola é moi difícil convivir con estas cousas. As miradas despectivas a unha sempre a desacougan. Cando as persoas te apartan, entras nunha escuridade. Abrumante as preguntas, sentes moita soidade. Mais hai que seguir loitando, non todo está perdido. Sempre existe a esperanza, busca entre os teus amigos. As persoas que te queren, créante expectativas. A súa opinión afecta, cambia moito as nosas vidas. Ainda que sexa difícil, isto é só un mal trago. Pero moi gratificante ser ti e non facer dano. A conclusión deste tema é que non lles fagas caso. Aqueles que che critican por non ser ben aceptado. Outra cousa importante é que hai varios camiños. Ningún é mellor que a outro, escolle o teu favorito. Colorín colorado, esta rifa rematou.